Ola a todos, xa sabedes que os da Lala nos encanta percorrer o mundo buscando a música, a nosa música. Hoxe, no noso eterno percorrido, chegamos ás terras do Incio. Viñamos buscando un home do que nos falaron mil veces, porque ademais de ser gaiteiro é un dos mellores artesáns de palletas de toda Galicia. Chámase Rubén González, aínda que é coñecido como o gaiteiro de Castelo. Din que é un home boísimo e xeneroso. Tivo a súa primeira gaita que mercara por 15 pesetas, 3 pesos que el gañara facendo zocos, porque tamén foi zoqueiro. E digo tamén porque Rubén foi sobre todo ferreiro, estivo 30 anos nunha fragua facendo fouciños e coitelos, pero ademais foi matachín, foi sepultureiro, vendeu nas feiras, traballou nunha mina. Pero, sobre todo, Rubén foi e segue sendo un dos mellores gaiteiros de Galicia. Queremos que nos fale de todo isto, porque el sí que cumpre con ese dito que di que antes de ser fraile foi cociñeiro, aínda que el ten moito mellor. Di, 30 oficios, 60 miserias. En fin, que esta noite imos coñecer a Rubén, que nos queremos seguir aprendendo, e el vai ser o noso mestre deste alalá. Rubén González, o gaiteiro de Castelo. Xa vedes que no castelo do que falamos non hai mazmorras nin torres, pero si un cabaleiro, un home de nome Rubén, que chegou a este lugar cando tiña 19 anos. Viña ca súa amada, Victoria, coa que tivo 3 fillos. Esa familia era e segue sendo o maior logro da súa vida, e iso que Rubén fixo grandes conquistas, todas iso si relacionadas co traballo. E sempre usou as mesmas armas, o inxenio e o tesón. Desde que era un neno con tan só 13 anos, saía da escola e marchaba á fragua para aprender o oficio de ferreiro. E pola noite, entre os seus soños de rapaz e as notas que xa lle soaban na cabeza, clavaban os tocos que despois había de vender. Tanto usou as mans e a cabeza que aprendeu a construir el mesmo todo o que precisaba. Se non tiña mazo para petar no ferro, facíao. Se lle facía falla unha moa para afiar, pois facía tamén. E así sacaba 25 fouciños ao día a ritmo de muiñeira, porque a música ia sempre canda el. Nos oficios que traballei sempre con ánimo. Sempre tratei de facer o mellor que podía, como nesto na música, no asunto da gaita. Este foi o que me levou sempre a máis afición. Gaiteiro, ferreiro, mineiro, zoqueiro, sepultureiro, Rubén fixo de todo. Pero se hai un oficio polo que destaca é por ser un dos mellores artesáns de palletas que hai en Galicia. Nel concentra o saber adquirido durante moitos anos. Rubén é un home, pois iso, super coñecido, é unha institución palleteira no país, hasta tal punto que, aínda que non empregues palletas de Rubén, sabes que é un dos artesáns de palleteiros de referencia, sobre todo para a escola de Seivane, que nos chamamos. O fundamental artesán que empalleta con Rubén é Seivane. Pero a música de Rubén hai que vir aquí para escoitala. Un día, Rubén, tens que apuntar todos os nomes de todas as ferramentas. Sí, bueno, non son sempre de memoria. Sí, pero os que vimos aquí, claro, a min chama moita atención. Todo ten un nombre. Isto era, que era? Ese é o furador dos mangos. E chamas así, furador, no, pero había un que era este máis grande. Este é a raspilla. Esa raspilla, o tizador. O tizador, sí. Que servía para remexer os tizóns.
para levantar as escorias. É para levantar o carbón para que caldeara ben o ferro e o aceiro. Anda. É para iso, sí. Cantas horas levas traballado aquí? Ui, eu empecé o oficio de 14 anos. Con 14 anos, mi madriña. Sí, vou sacar o café, que isto... Agora vamos preparar o ferro no mazo para tirar unha calda, cando se tire, porque a calda eso leva tempo. Vais tirar un pouco de ferro. Pero está quente, a onda. Está quente. Cuidado, sale de aí, que... Esta é unha quebra para... Esta dá 4 fouciños. Pero o aceiro está así. E o aceiro é un pouquinho máis ancho. Entonces, ao caldear, isto esmágase por os lados. Entonces queda a calda, que se chama a calda de boca do lobo. Despois, queda así. Isto é o aceiro e o ferro queda metido así no medio. Entonces é cando lle fai a consistencia a ferramenta. O axudante pegáballe un golpe e quedaba preso. Métese ao lume. E hasta cando está caldeando, así que está no xudante blanco, métese outra vez no mazo e tira a varilla. E isto. Despois sale esta varilla. Esa quebra dá unha varilla así de alta. E despois márcase para saber por onde é o aceiro. E tira o fouciño. Isto usa-se, traballamos con ele. A varilla larga, por causa de non meter as mãos nas silvas e nas ortigas. É claro, isto tamén é mitad aceiro e mitad ferro. Isto é para cuchillo, pois isto dá 2 cuchillos. Fáxelle outro espigo polo outro, por este outro lado, e tíranse 2 cuchillos. Ou un de sangrar, de matar os cochos. Cando era pequeno, mira que pequeno era que non daba altura da xunca esta. E entonces me comprou esta maza que pesa 2 kilos e poñía aquí uns ladrillos e poñía un tablón encima para dar a altura a maza, para dar a altura a xunca. E con esta maza foi que empecé a petar con meu pai aquí. Pero o oficio ao final non aprendín porque o calor da forxa non me iba na cara. Pero isto era o inferno, o caldear. Non aguantaba. Foi cando me dixo un día que estaba eu aí preparando as parexas para un cuchillo de matar os cochos. E ele estaba caldeando e díxome: veña aquí, porque eu arde o peito. Aquí, eu, cando lle axudaba a meu pai, se nas vacacións da escola ou cando se terminaba, bueno, pois aprendín a tocar o bombo aquí. A caixa. O bombo. El silbaba e eu marcaba. E despois, con 2 furadores que rebota, faltou outro que xa se perdeu, pois aprendín a tocar a caixa aí. Aquí. Tamén. E a flauta, metió a ferro aí. Entre que quecía e non quecía... Entre quenta e quenta tiña a flauta. Aprendín a tocar aquí a flauta... A muñeira de chantada aprendeu na estritamente. Nunha mañá. Para despois tocar a gaita, pero nunha flauta de pico, aquí foi onde aprendín o bombo, o tamboril e máis a flauta. Aquí. Entre quenta e quenta. Aí é. E non aprendeu o oficio porque non quixo. Porque era moito calor, queimaba moito. Cando ti volveches para o Incio foi cando montaches esta fragua. Sí. Entonces eras ferreiro. Sí. Traballabas na mina. Eso traballei despois, eso xa foi máis tarde, o último, sí. E eras gaiteiro. E era matador. Matachín tamén. Matador de porcos. Eu teño aquí as ferramentas, mira. Hai algo que non fora, Rubén? Ainda fixen algunhas sepulturas. Mira, sepultureiro tamén? Sí, isto era de matar os porcos? Sí. Mi madriña. Claro, os cuchillos facíalos ti. Facía os cuchillos. Claro, facías os coitelos, vos probábalos. Feitos por mí, claro, menos. Porque ti cando foches ferreiro,
O que facía sobre todo eran ferramentas de corte, non? Ferramentas de corte foi no que máis traballamos. Eran fouciños, coitelos... E fouces. E fouces. Sí. E despois onde os vendías isto? Viño nas feiras. Iba ás feiras, onde tiña moita clientela era aquí no Incio. Pero en que as levabas? A feira, baixaba no CD e iba no coche, iba para a feira. E hasta no Ceda? O lombo? O lombo. O lombo? Unhas veces nun ombro e outras veces no outro. Pero ele sempre no Para que lombo. non se cansara un. E cando íbamos ao mazo, porque agora teño aquí o mazo, pero antes íbamos ao mazo ao río, alá un sitio que se chaman Penacova. Canto Nós pasamos traballo. máis traballos que pasou Cristo para ir á cruz. Isto é un martinete, pero aquí vulgarmente chamamos o mazo. Isto é un mazo. Nunca viche espetar isto, nunca. Claro, é que isto hai pouco. E isto fixeno eu. E a cabeza esta sobraba un pedazo, que facía ser grande. E mira que diámetro ten. É corteiro con unha sarda de mau. Mira se botei tempo cortando a cabeza do mazo. Paciencia, tempo, forza, horas de maquinar e de estribillar, iso é o que leva gastado Rubén toda a súa vida. Iso sí, cando chegou a corrente eléctrica, algunhas penurias foron a menos, e coa moa de afiar cos fouciños xa era outra cousa. Fouciños afilábase así. Isto había que ter moito cuidado a ver que se diestros, porque se che colle a moa de coto así, pode meterse nas pernas. Isto era a última volta que levaban os fouciños. O fouciño é toda a ferramenta de corte. Agora, telo aquí para un recuerdo. Sí. Eu gustaba máis o de carpinteiro, pero a meu padre gustaba o de ferreiro. Entonces, cando fun para onde o ferreiro, dixen, bom, pero o primeiro día que reña comigo, non volvo, marcho e adiós. Pero é que coincidí que era un home tan boa persona, chamábase o señor Antonio, que eu queríalle moito, aquilo home, queríalle como se fora da miña familia. Era tan boa persona e collínlle a afición ao oficio polo maestro. É por iso aprendi o oficio, pola boa calidade de persona que era o ferreiro. Ti, naceches no... Eu nací en Ourense. En Ourense, pero foches para Entrimo, cando eras moi pequeno. Sí, eu nací en Rendín, Sí. porque meu padre fora carabinero. Que era un carabinero? Un carabinero era como un guardia civil, pero os guardias civiles andan por aquí atrás dos quiques. E meu pai, como os outros carabineros, o que facían era guardar a fronteira de que non pasara o contrabando. En Entrimo había moito contrabando. En Entrimo é máis en Rendín, porque Sí. en Rendín está ali, é zona seca, é fronteira seca, que a fronteira seca pois pasaban como podían, claro. Ahora os carabineros, o cuerpo se desapareceu. Ahora son guardias civiles de costas da fronteira, le chaman, Sí. porque cando foi na guerra os carabineros non foron moi ben vistos. Entonces, Por qué? Porque eran contrarios eran do Partido da República. Entonces Franco disolveu o cuerpo ese. Dicíamos, estábamos falando de cando eras pequeno, da época da Sí, guerra. sí. Dixéchesme, a primeira, daquela xa tocaba, a primeira cousa que tocaches foi unha flauta traveseira Sí, que teu pai che comprara nunha feira. por R$6, 1,50. E recordas a cara que puxeches cando che dou? Alegre, pero puxena moi triste, moi oscura, cando me rachou a flauta. Ai, amigo, é porque rompeu? Porque íbamos nos bañar, cando íbamos á escuela, íbamos nos bañar, e se deixaba fora, tiraba má auga, se deixaba a flauta fora, os outros rapaces agarraban para tocar iles. E eu non quería que me andaran a flauta. Quería eu máis a flauta que a mitad do mundo. Entonces tiraba má auga que a flauta na mão. E despois salía a flauta mollada, daba o sol e rachou. Escachou, claro. Rachou, veio un disgusto máis grande que non sei que. E despois meu pai puxo uns alambres e tapouna con xabón. E volveu funcionar a flauta. Con xabón? Tapábase con xabón? Claro, con xabón. Xabón metía como o xabón ten algo de sebo, entonces, pois, así se tapaba a flauta.
Mira, e a primeira gaita compraches ya a un gaiteiro que morrera. Comprei a muller. A muller. Bueno, o gaiteiro xa non gustaba, claro. O gaiteiro non xa pasara o puerto por outro lado. Isto era moi habitual. Cando un gaiteiro vello morría, vendíanse os... Porque non había, daquela non se sabía de constructores. E comprei-na. A maña compón, tratámosla a gaita, e deu-me en 3 pesos, 15 pesetas. 15 pesetas. Daquela, cantos anos tiñas daquela? Daquela tiña poucos, que eu... Pero xa tiñas 15 pesetas que xa as ganaras. Sí, ainda as ganei. E como as ganaches? Ganei facendo zocos. Facendo zocos. Facendo zocos. Mira que non autonada, desde setembro a abril, que a autonada fixen 206 pares de zocos. 206? 206 pares de zocos, sí. E algúns clavados. Co coiro por arriba xa todos acabados. Sí. Clavaba todo iso e quedaba moi ben. E se acabou moi ben a auga dos pés. Canto costaban os zocos daquela? Por canto vendías un par de zocos? 3 reais. 3 reais. Os paus. Pero o material traíamos, que o material non o puñía. Pero clavaba eu, claro. E os que les clavaba era unha peseta. Unha peseta. Unha peseta. E con 15 pares, 15 pesetas. E con 15 pares, 15 pesetas. E con 15 pesetas unha gaita. Aí está. Anda. E así foi. Mira, daquela había máis zocos que zapatos. A pilas. O 200% de zocos. Claro. Zapatos, comprabas uns zapatos cando cuadraba, cando podía. E despois descalzos, que a xente antes andaba moito descalzo. Andaba xente descalza, sí? Sí, pero eso era... E daquela ibas andando a todas partes. A todas partes. Bueno, andando ou en burro, porque cando había que ir ao médico había que ir en burro, non é? Sí, cos médicos ás casas viña poucas veces. Eu recordo daquela que viña o médico cando estaba moi mal, para despois certificar para enterralo, que senón a mellor xa non viña o médico. Viña a certificar, mal asunto cando viña o médico. Cando viña o mal... Malia todas esas carencias, Rubén fixose un home rico en amigos, claro. Tenos de todas as idades e profesións. Xosé Maceda, que é un dos compoñentes do grupo que empallou, coñece a Rubén desde que era un neno. Xosé desfaise en eloxios co mestre e di que é un exemplo como amigo e como artesán, que sempre ten tempo para compartir todo o que sabe cos demais e que nas cousas de vida é un auténtico sabio. Eu a veces digo que se naceran nesta época probablemente serían xente con carreira e serían doutores ou inxeñeiros, porque é xente con moita capacidade, moita intelixencia. Demostra porque foi capaz de aprender ben aprendidos moitísimos dos oficios. E de feito de desenvolver técnicas e el mesmo construiu as súas ferramentas. Co cal, bueno, podemos ver claramente que non era unha cousa moi doada. Non, quérolle moito, porque merece, que é moi boa persona, é moi boa xente. Se non fora boa xente, non se me arrimaba a eles. Porque un amigo colles en calquera lado, enseguida se colle un amigo, o asunto é conservalo, que valga de unha parte máis a outra. Eso é o difícil. Mas un amigo faz nunha taberna, nun entierro, en calquera lado, se te faz con un amigo. Pero despois a conservación... Xa é outra cousa. Claro. Bueno, está claro que tendo amigos así non hai non hai problema, non fan falta padriños. De todas as festas ás que foi Rubén, garda un recordo especial da que se celebraba neste lugar, na parroquia da Cervela. Aquí facíase unha danza de arcos moi antiga, na que os danzantes acompañaban as imaxes e os gaiteiros ían detrás tocando a marcha procesional. Despois botabanlle unha muiñeira, esta mesma que agora tocan para nós. A danza esta hai moitos anos que hai máis de 500 anos. Debe ser a única danza, a única procesión con danza que se mantén na zona. E non sei se o darán conservado. Eu xa lles dixen, se son da Cervela. E son gaiteiro como son na actualidade, nunca sacaban as danzas. Nunca sacaban, non, porque é unha mañería de que eu tocaba e había de danzar, había de haber xente para danzar. Porque isto é moi bonito, hombre. É unha tradición que non se debía perder. Donde non hai nada, xa nada hai. Pero aquí que teñen isto, tiña que conservalo, Bueno, pues vamos por aí. Desde o ano 45.
Isto cada vez vai a menos, eu tamén vou cada vez a menos, porque cada vez son máis velho, que eu teño 85 anos feito. Bueno, por desgracia a gaita ten que andar colgada. É tanto. Que se parece Manolo? É unha mala postura comparado co que tiña que ser. O que me aprendeu a tocar a gaita, co que aprendí, deu-me moitas leccións, chamábase Saturnino. Ah, Saturnino. Saturnino, sí. Moi bon gaiteiro naquele tempo. Despois preparamos un grupo. Preparámos un grupo porque despois eu intentei facer un bombo. Como claro, carecíamos de todo, pois fíxeno dun bidón, cortei o trozo dun bidón, pero despois non tiña as peles. E onde as agachas? E despois, con tan boa hora, entrou o lobo nun rabaño de cabras e matou unha pila deles 20 e pico de pezas, matou. Cando soupen eso, eu tiña unha navalliña con mango de pau, agarro a navalla, marcho para lá a esfolar nas cabras. Empecé a esfolar nas cabras, saquei 3 ou 4 pieles e saquei tamén de 2 de cabritos para o tambor. Viña eu máis contento que a pouco. Bueno. E cheguei, que eu levei un saco, viña cargado de pieles. Entón, despois xa tiñamos bomba e tambor. Despois xa podestes facer o grupo. E xa fixamos o grupo, o terceto nós. E daquela cobrábamos 10 pesetas para os 3. Eso tocando todo o día. E despois íbamos tamén a Portugal. Ai, sí? Sí, íbamos, porque ali a fronteira pasábase, como que cruzai a Nocedo, así, pois pasábase perfectamente, e como íbamos tocar, pois deixábanos pasar, os guardiñas portugueses deixábanos pasar tamén. Na música non hai fronteiras, a gaita gusta, No, da non igual hai do lado que fronteira, sexa, non? No, eu creo que non. Non había fronteira ninguna. Pasábamos, aí íbamos a outro sitio que chaman Castro, e ali había camisetas e calzoncillos e todo eso, entón sacábamos unha piel, un parche ao bombo, metíamos ali o que comprábamos en Castro, e volvíase a poñer a piel, o bombo ao lombo, e pasábamos na fronteira. Vai a maleta, traigades. Pois era a maleta. Pero o bombo non sonaba así. Que había sonado. O bombo pesaba, pero era para pasalo, eso era para pasalo na fronteira. Entón pasábamos por dos guardiñas e estábamos falando ali con eles, e o que levaba o bombo non o pousaba tampouco. Cando chegaba a hora seguíamos para diante. Usábase o inxenio para todo, É que tiña que ser, a necesidade obriga. Rubén ten unha frase fantástica que di, como era? 30 oficios? 60 miserias. Pero bueno... Sigues pensando que 30 oficios 60 miserias? Sí, pero eu deso, gracias a Dios, nunca tuve un problema, que sempre me definí. Sempre criei a familia e non tuveron que marchar, traballar para lado ningún, ni nada, ir servir por aí, entendes? Nada. Estivemos todos sempre na casa, toda a familia, despois fomos casando, cada un foi collendo o seu ritmo, e a vella e eu quedamos aquí. E seguimos facendo algo ainda nas palletas, que eu sigo traballando. Isto está cansado. Colles un trozo de... A cuchilla esta, sabes como é? Ten o canal, ten a volta da palleta. E vai, coller a medida. Sí, este é o largo da palleta, o total. E agora aquí, pois, hai que repasala, e ao repasala, aquí na lixa, pois, agora hai que volverla a cortar. Agora márcase aquí,
para cada tonalidade. Hai unhas medidas, claro. É unha medida. Que si re, do, si bemol, vai de menos a máis. Este é o largo da palleta, de do. Fixena sempre, as palletas, para mí, fixena sempre. E despois o Antón Corrao tamén me deu unha explicación e tal, pero despois, o fillo e eu, estivemos cada vez perfeccionando as máis. E as ferramentas perfeccionando as que non tiñamos medidas, as medidas sacámonos nós. Despois levaban as palletas e eu preguntaba como sona a palleta. E se Ivane levou moitas, e se Ivane é un artista nas gaitas. Pois o ancho está ben. Agora isto, xuntas as dúas, limpias un pouco por adentro, envolves o fío e despois queda así. Isto está en bruto. Queda así, xa, terminada. Eso sería o proceso da palleta. Aprendeu a facer as palletas, a tocar o bombo, a tocar a tamboril, a tocar a gaita. Pois deu por aprender. Como se non lle daba por mirar para elas, non miraba, pero deu por aprender. Costou porque o primeiro, como a cana corta tanto, é tan dura, cortei moitas veces os dedos para empezar. E cando empezaba para facer o que está facendo o meu pai... Pero il ten paciencia para aprender... Pois eu lle ven a tranquillar as palletas, pois eu lle ven. Hai que facerlas como se fixeron toda a vida. E a palleta mira como sona. Rasca. Pero a meterla no punteiro transfórmase. Ves? Mira, despois volveches para o Incio, cando xa tiñas 19 anos, e vendeches os instrumentos. Ese vende non sei aquí na casa. Xa. E como vendeches? Non pensabas tocar máis ou que? Porque xa comprara outra gaita para tocar nun cuarteto. Aquí, amigo, xa había grupo de sustitución. Sí, já toquei, tocamos ben anos. Despois morreu o pai, parei de tocar algo. Estuvo a cousa así, estuve parado, e despois, cando fui a mil, estuve 27 meses na banda. E ali tamén xa había músicos, claro. E ali tamén xa aprendín algo. Daquelos era un mérito, era un sacrificio o ser gaiteiro, porque non tiñas onde comprar unha gaita, non tiñas cartos para comprala, non tiñas que antes aprender, non tiñas nada, non había nada de nada. A poder de mirar, escoitar, onde había uns gaiteiros que tocaban, e nada máis. Escoitar unha banda de música, se lles por ali algunha pieza a medias, e non había outro medio de vida para tocar. Éramos como salíamos, facíamos a nosa maneira e listo. Erades músicos de vocación, sí, señor. Tiñades moito mérito, porque costaba moito ser gaiteiro. Sí, claro, de ler daquela nin papa. As notas eran bultos, que non sabíamos o que significaba aquilo. Despois aprendemos algo de músico, aprendi xa tamén na mili. Rubén pasou toda a vida vencellado á música. Desde o primeiro grupo que fixera con Saturnino, aquel ferreiro co que aprendeu, pasou por varias agrupacións. Nos anos 60, ca intención de presentarse a un concurso de gaitas, decide con algúns amigos argallar un cuarteto, chamáronse Agarimos. Esta foi a formación na que estivo Rubén ata que deixou de tocar en público. O seu fillo Antonio, que aínda era un rapaz, tamén tocaba con eles. Con Agarimos pasaron anos fantásticos e foron tocar a moitísimas romerías por Galicia e mesmo pola Península adiante. Xa vos dixemos que un dos logros de Rubén e a súa familia sempre presume de que están moi unidos, e debe ser certo, porque tan pronto poden, os seus 3 fillos acheganse a ver a seus pais, e se hai que armar festa, tampouco fai falla insistir. E velaí os tendes, hoxe ata Victoria, que sempre anda con 2 bastóns, tira con eles e bota unha peciña. Habitualmente non anda a mitad da vida con 2 bastóns. Me caches en 10. Bueno, ora apoiabas en ti. Xustamente iso. Non só pode ser de viño, tamén hai que botar un pouco de queixo. Victoria foi sempre o apoio de Rubén, fixo ata de machacante petando na forxa. Ademais facía as cousas da casa e atendía os rapaces. Rubén dobraba a xornada, 8 horas na forxa e 8 na mina, pero ela non se quedaba atrás, e cando el volvía de ir polo mundo a tocar a gaita sempre o recibía cun abrazo. Que é un bon home. É mañoso. De logo.
Fai de todo. Pero de todo non. Você dice como son un home, e o mellor outro día dice que son un rogante. Contando la vida. Eso non te digo. Ai, non. Porque non é verdade. É bon pai, é bon marido, é todo. Cando traballábamos en Nesitas, viñemos de tocar, viñemos ao mellor non taxi, deixábanos cerca da fábrica, eu collía a miña gaita allá del, viña de noite para aquí, media hora andando 35 minutos, e el pa a fábrica. Pero mirando sempre para atrás. Home, claro, porque tiña medo. Pero el directamente da festa para a fábrica. Se chegaba un pouco cedo demais, antes das 6, deitábase nos sacos do mineral. Non volvía nada que vale pondo a forno, sentaba onde a forno, llevábamos un E botar unha cabezada. Eu nací para traballar. Foi un esclavo toda a vida. Como se vai a traballar a unha mina despois de vir de tocar hasta 6 da mañá? Pero que iba a facer Pilar. A mellor estaba atendendo no forno, que eu tamén estuve ali no forneiro, e dormía de pé. Cerramos os ollos, volvía a abrir os ollos, hasta que pasaban as 8 horas. Traballabas igual. Mira, non me extraña, Sí. Que barbaridade. Sí. E de vacacións nada. Por que nunca tuveches vacacións? Por andar tocando. Na mina deixaban-te ir a tocar, Sí. pero restaban o día das vacacións. Nas vacacións, claro, das vacacións. E se non me echaban os días, se non me chegaban os días, iba a tocar igual. Deixábame ir tocar igual, e despois recuperaba cando facía falta. E ti que traballo tiñas na mina? Que tiñas que facer? Eu era como a vaca do pobre que ara as dúas mãos. Como? Arabas as dúas mãos? Araba as dúas mãos. Nunca facía falta. Como era a mina por dentro? Era unha mina destas como as que vemos na tele con un furado ou que? Sí, un burato polo furando, pasa por aquí. Por aquí por debaixo? Sí, pasa por aquí. Oi, cando é a mediodía, sinto pum, pum, pum. Sí? Sí, hai o que non estea acostumbrado, eso extraño. É que algún estar sentado na cociña e levantarse como un tiro. Sí? Porque non sabe o que é. Cando viñamos por aquí, que todo ese alto era todo cheo hasta aí ao alto. E que moita pedra se sacou para fora, moita. Sacábanse millóns de camións, se sacaron. Esta mina é de magnesio, de magnesita, que desto non hai, só había outra mina en Pamplona, en Navarra, pero moi inferior a esta. Esta é do mellorciño do mundo. E o caso é que a mina é viciosa, A mina é moi viciosa. Andábamos traballando dentro e se nos sacaban para fora, refunfuñábamos, porque no brao hai unha temperatura moi boa. Unha temperatura que estás de maravilla. E de inverno non vai frío ningún, estás maga de camisa, traballas como Dios. Sin problema ningún. Ahora tes vacacións? Eu teño as todas. Eu agora teño as vacacións todas porque unha vez jubilado... Hai xente que leva malo da jubilación, ti como levaches? Hai xente que eu leva mal porque... sobraba mo tempo. Sí. Antes, cando me jubilei, sobraba mo tempo. Pero enseguida me datei. Traballei aquí outra vez e a facer palletas. Volveches para a fragua e a facer palletas. É verdad, volví a fragua, fixen algo, en canto pude, despois dárame un infarto, entonces a fragua xa deixei. E deu un infarto en agosto, e no último de octubre xa fun tocar outra vez. Porque o médico dicíame que non, dicíame, ten cuidado, fixen un fol, un barquín. Entonces, para tocar. Pero que pasaba? Non podía tocar co barquín como un fillo soplar. E eu, co barquín, a palleta secase. A miña estaba seca. E a dilúmeda, entonces a afinación... Non había maneira. Non había maneira. Entonces, volví a soplar. Eu traía xa pastillas no bolsillo por se me daba... Levabas as pastillas por se che daba? Levaba, claro. Entonces me xa debaixo da lengua. Como vedes, a Rubén non afasta ninguén da súa paixón, a música. Iso sí, baixo prescripción médica, desde hai anos, mantense en forma andando unha chea de kilómetros co seu primo e cos cans. Remataron os malos tempos e as mans de Rubén teñen agora a pel máis fina. E xa non ten que asubiar mentras peta no ferro aquelas petas que trouxera de entrimo, nin as que foi aprendendo e compoñendo el mesmo no incio.
É bastante habitual que os gaiteiros, cando lles preguntas de onde esta peza, e pois resulta que non aprenderon de ningún gaiteiro concreto, ou non son conscientes de que fora de algún gaiteiro concreto, e moitas veces din eu argallei na esta, fixena eu, ou aprendi unha parte e outra monteilla eu. Moitas veces non chegaremos a saber hasta que punto a composición é total do gaiteiro, ou simplemente escoitou unha parte e engadiu outra, pero no caso de Rubén eu penso que sí, que hai algunhas que son del 100%, de logo é unha persoa con creatividade importante, como se pode ver no seu labor diario, todos os oficios que desempeñou ao longo da súa vida, así que non é de extrañar que teña composicións, claro que sí. Aprendiña varios tocar a gaita, pero non de aquí do pueblo. Do pueblo non lle aprendín a nada. O fillo foi o único que aprendeu a tocar a gaita. Sí. Eu aprendería ya todos os rapaces a tocar a gaita, sin cobrarles nada, porque foran gaiteiros, porque gustábame que todo o mundo... Porque a gaita é emblema de Galicia. E é moi bonito. Lévalo pasado ben, Rubén? Levámoslo pasado ben. É ben jodido, que unha vez alguna vez entrou a auga pola cabeza e nos salí polos pés. Porque vir de tocar, non traer paraguas, non traer nada. Pero era a vida así, esta é unha desgracia. Eu podía estar ali facendo fouces ou fouciños na forxa, e sin andar por aquí perdido, mollado, e todo eso. Pero como a afición era tan grande... E cando estabas aquí na forxa pensabas, isto é unha desgracia, podía estar por aí adiante tocando. Tocando, sí, foron moitos anos. Cando me cagai todo o lombo, Pilar. Foron 60 e pico de anos. É perfectamente. Moito que levas querido ti a gaita, Oh, canto teño tirado por ela. Canto teño soplado. E así sacaba 25 fouciños ao día a ritmo de muiñeira, porque a música ia sempre canda el. Nos oficios que traballei sempre con ánimo. Sempre tratei de facer o mellor que podía, como nesto na música, no asunto da gaita. Este foi o que me levou sempre a máis afición. Gaiteiro, ferreiro, mineiro, zoqueiro, sepultureiro, Rubén fixo de todo, pero se hai un oficio polo que destaca é por ser un dos mellores artesáns de palletas que hai en Galicia. Nel concentra o saber adquirido durante moitos anos. Rubén é un home, pois iso, super coñecido, é unha institución palleteira no país, hasta tal punto que, aínda que non empregues palletas de Rubén, sabes que é un dos artesáns de palleteiros de referencia, sobre todo para a escola de Seivane, que nos chamamos. O fundamental artesán que empalleta con Rubén é Seivane. Pero a música de Rubén hai que vir aquí para escoitala. Un día, Rubén, tens que apuntar todos os nomes de todas as ferramentas. Sí, bueno, non sei de memoria. Sí, pero os que vimos aquí, claro, a min chama moita atención. Todo ten un nombre. Isto era, que era? Ese é o furador dos mangos. E chamas así, furador, non, pero había un que era este máis grande. Este é a raspilla. Esa raspilla, o tizador. O tizador, sí. Que servía para remexer os tizóns. Para levantar as escorias.
e para levantar o carbón para que caldeara ben o ferro e o aceiro. Anda. Ola a todos, xa sabedes que os da Lala nos encanta percorrer o mundo buscando a música, a nosa música. Hoxe, no noso eterno percorrido, chegamos ás terras do Incio. Viñamos buscando un home do que nos falaron mil veces, porque ademais de ser gaiteiro é un dos mellores artesáns de palletas de toda Galicia. Chámase Rubén González, aínda que é coñecido como o gaiteiro de Castelo. Din que é un home boísimo e xeneroso. Tivo a súa primeira gaita que mercara por 15 pesetas, 3 pesos que el gañara facendo zocos, porque tamén foi zoqueiro. E digo tamén porque Rubén foi sobre todo ferreiro, estivo 30 anos nunha fragua facendo fouciños e coitelos, pero ademais foi matachín, foi sepultureiro, vendeu nas feiras, traballou nunha mina. Pero, sobre todo, Rubén foi e segue sendo un dos mellores gaiteiros de Galicia. Queremos que nos fale de todo isto, porque el sí que cumpre con ese dito que di que antes de ser fraile foi cociñeiro, aínda que el ten moito mellor. Di, 30 oficios, 60 miserias. En fin, que esta noite imos coñecer a Rubén, que nós queremos seguir aprendendo, e el vai ser o noso mestre deste alalá. Rubén González, o gaiteiro de Castelo. Xa vedes que no castelo do que falamos non hai mazmorras nin torres, pero si un cabaleiro, un home de nome Rubén, que chegou a este lugar cando tiña 19 anos. Viña ca súa amada, Victoria, coa que tivo 3 fillos. Esa familia era e segue sendo o maior logro da súa vida, e iso que Rubén fixo grandes conquistas, todas iso si relacionadas co traballo. E sempre usou as mesmas armas, o inxenio e o tesón. Desde que era un neno con tan só 13 anos, saía da escola e marchaba á fragua para aprender o oficio de ferreiro. E pola noite, entre os seus soños de rapaz e as notas que xa lle soaban na cabeza, clavaban os zocos que despois había de vender. Tanto usou as mans e a cabeza que aprendeu a construir el mesmo todo o que precisaba. Se non tiña mazo para petar no ferro, facíao. Se lle facía falla unha moa para afiar, pois facía tamén.